Ola, bo día, boa tarde ou boa noite, segundo as coordenadas espazo-temporais en que vos encontredes. Eu son Jon Amil, ela é Lorena. Así que benvides a Jalifreixeibe. Vamos a falar dos episodios novos de Doctor Who da nova temporada e vamos ir comentando un a un, según saian. Eu quero aclarar antes de nada que este podcast barra videocast ou como se chame ten por nome Jalifreixeibe, mais a miña idea original era chamarlle Doutor Q. Nunca vai pasar, Jon. Nunca vai pasar. Lorena non estivo de acordo. É que era perfecto, porque esta temporada chamase Doctor Who Flags. Entón podíamos chamar Doutor Q Frouxo. E era un nome maravilloso. E Lorena non quixo. No. Mas hijo, sin que... Entón ao final... Nunca vai pasar. Tivemos que decidir este nome de consenso. Jalifreixeibe. Antes de nada, vamos a agradecer e a falar da nosa introdución musical que nos fixeron desde Canción Desastre, que lle podedes encargar as vosas cancións ou as vosas introducións para os vosos podcast e demais historias que fajades na internet ou onde queirade, onde fajades. Vas por aquí ligazóns, nomes de usuario e así, non? Sí, por aquí. Sí. Que a xente... Descripción... Isto para a xente que escoita non ten sentido que señalemos tanto. Xa é verdade, pérdese moito. Sí. Védenos. Non pasa nada. Védenos. Védenos no YouTube. Ben, pasemos ao importante. Por onde comezamos? Puntuación deste capítulo. Deste episodio novo de Doctor Who. Puntuación deste episodio, vamos ver. Apocalipse do Samaín. Apocalipse do Samaín, ou en galego internacional, o Apocalipse do Samaín. Ajá. Ajá. Que irades. Ajal. Sí. Ajal. Puntuación. De Apocalipse do Samaín. Vale. Con quen comeza? Tú? Como queres. Vamos a puntuar con estrelas dun ao 10, habendo puntuacións medias, porque ás veces eso é moi importante e marca a diferencia. Claro. Ben. Empezo eu. Pois comeza. Eu doulle a este episodio un no, cantas estrelas lle dou? Doulle 6 estrelas. Pois eu doulle 6 estrelas. Sí, señor. Sí. Non planeamos, Non está visto para nada planeado. No, pero é un episodio de 6. Non temos moi claro si estamos comparando... Espera. É un episodio de 6, correcto? Porque é un episodio de 6 que vai haber. Sí. O episodio 1 de 6. É un episodio de 6, que bonito. Que bonito. Que poético todo. Wow. Non sabemos moi ben se o estamos comparando co resto de episodios de Jodie, se o estamos comparando co resto de episodios de Doctor Who, se o estamos comparando co resto de episodios do mundo mundial, de todas as series do mundo, pero é un episodio de 6. É un episodio de 6. É un episodio de 6. Ben, que acontece? Este episodio é un episodio de 6, mas é unha nota moi condicional, porque este episodio é como o inicio, non? Como o establecemento de todo o que vai vir despois. Entón, en función de como se desenvolve a historia, retroactivamente, que ben falo, este episodio pode ser máis ou menos. É verdade. Porque unha das características que ten este episodio é que mete moita cousa que non sabes de que vai. Entón, se esas cousas que non sabemos de que van despois teñen un sentido super interesante, sí, pois se cadra voltamos este episodio e dicimos ¡buah, que guai ese detalle que hubo aí, que agora ten toda unha explicación lógica! Sí, é verdade. Mas polo momento, non. Para min tamén é como un episodio de presentación da temporada e de personaxes e dos monstruos ou xente malvada que vai a ir aparecendo e que van a ir como interactuando entre eles, enténdese, non? Correcto. Sobre a estrutura da temporada. A temporada esta, a diferenza do resto de temporadas da serie nova, é unha única historia dividida en 6 episodios. Como un arco argumental en 6 episodios. Que iso na serie nova non se fai. Hubo episodios de 2 ou de... O sea, hubo historias de 2 ou de 3 episodios.
e houve moitas historias dun só episodio. Acontece que esta estrutura é, a meu ver, primeiro, esta estrutura é claramente copiada de Torchwood. En Torchwood está Children of Earth e Miracle Day, que ben falo inglés, que teñen unha estrutura semellante, que é a mesma historia e tal. Mas realmente esta estrutura é talmente como era Doctor Who na serie bella, que cada temporada, que non eran ben temporadas, porque ali en Inglaterra chamanlle series as temporadas, por algún motivo. Pois cada serie tiña un arco. Cada arco tiña pois 5 ou 6 episodios, algúns 3, algúns 8, e cada arco era unha historia en si mesma dividida en episodios. Episodios máis curtiños. E entón isto é unha cousa semellante a aquilo. Sí. Claro, como é a primeira vez que se vai, non? Desde 2005, vaya, temos que ir vendo a ver que pasa, a ver se nos convence ou non. Eu, de momento, pode estar ben, porque a min, ao final, o que máis me gusta, aparte dos episodios ca súa propia trama, é a trama principal que se vai desenvolvendo en todos os episodios. Entón pode estar ben, pero veremos. Claro. Pode estar ben, só que eu o que vexo neste primeiro episodio, que oxalá este enganado, é que está metendo demasiadas historias paralelas, demasiados fíos que seguir. Ou fía despois todo moi ben no final e todo ten unha conclusión lóxica e todo se conecta, ou senón vai ficar un pouco... Porque o bonito disto era ter unha historia principal, que supostamente será o do fluxo este. Sí. Pero mas está metendo tantas cousas, porque ten que explicar moitas cousas, e ten que explicar o pasado da doutora, ten que explicar o que está acontecendo co fluxo, ten que explicar moitas cousas. Eu creo que ao mellor tamén vai a presentar personaxes novas, non de cara ao futuro. Hai unha que eu non estou tan segura de que vai a ser importante nesta temporada como de cara ao futuro. Falaremos agora das personaxes novas. Falaremos. Só que antes de pasar aos personaxes eu quero falar dunha cousa que me decepcionou bastante. Bueno, a ver. Os créditos iniciais, a canción do inicio. É a mesma das outras temporadas de Jodie. Eu esperaba que con Doctor Who Flux fixesen un novo inicio da serie. É exactamente a mesma e foi un Doctor Who Flux. Non, eu esperaba que fixesen unha máis bonita. Capaldi tivo varias... Claro, Capaldi e Matt Smith tiveron varias introduccións diferentes ao longo das súas temporadas. Eu esperaba que con Jodie fixesen o mesmo, e máis sendo unha temporada especial, e non o fixeron. Sí, pode ser. De feito, Matt Smith na 7ª temporada chegou a ter unha diferente por cada episodio. Non era moi diferente, pero sí que era lixeramente diferente. Cando fixeron o de Dinosaurs in a Spaceship, a cousa tiña un aquel como de dinosauros. Despois fixeron outra... O sea, non me lembro, sei que cada un tiña lixeramente diferente. E con isto podían facer unha introducción moi bonita e non o fixeron. É que importante é o diseño, de verdade. A que sí, a que é importante. Sí, é super importante. Que peso ten moitísimo peso. Moitísimo peso. Eu creo que sí. Que oxalá contásemos aquí cunha diseñadora que pudese dar a súa perspectiva como diseñadora ao final do episodio. Que contrataran na BBC para Doctor Who, ojalá. Oxalá. Sí. Quen nos dera. Falemos entón das personaxes novas, non? Primeiro do Team TARDIS. Do novo Team TARDIS. Que opinamos? Podemos comezar falando por unha personaxe nova que non é nova, que é Jazz. Sí. Pero que ben podía ser nova, porque sí. A personalidade está completamente modificada. Non, completamente non. Ya estivo un desenvolvemento da personaxe fora da cámara que é demasiado grande por o meu gusto. Porque supónse que entre o final da temporada anterior e o comezo desta pasaron moitos meses e tiveron moitas aventuras a doutora e Jazz. E iso fixo que Jazz agora sexa unha personaxe que me lembra moito a Amy Pond, porque é como moito máis, sí, é moito máis botada para diante, non? Moito máis aventureira, moito máis... Sí. Que está moi ben. Só que non vexo... Gustaríame ter visto iso ao longo da temporada e non de comezo así xa.
Eu creo que sí, que se foi vendo que era a que máis quería estar na tarde e a que máis quería estar ca doutora no resto de episodios das temporadas anteriores. Eu creo que sí. Ahora é verdad que hubo unha evolución de que era unha policía tal e cual, ahora que estaba estudiando ali e que sabía o máis do máis. Claro. Como se fora, pois, a maior científica do mundo solo por acompañar a doutora. Solo por acompañar a doutora. Entón, nese sentido, sí. Ahora tamén che dixo ese comezo con dúas mullerasas aí ao frente da temporada, mis dieces. Ahora, Jazz, cantas estrelas lle das a Jazz? Jazz, se desde o principio fose así, ou se nas temporadas anteriores chegase a ter unha evolución da personaxe que xustificase isto, para mí sería fantástico. Me sei que non nativo, e claro, as temporadas anteriores, como estaban o resto de personaxes da TARDIS, cada un tiña que ter a súa historia, pero que realmente non tiñan historias. No, este Team TARDIS non foi o mellor. E máis ainda por en Rivera de fam, como xa, sabes, chamoulle a súa familia a estas persoas. Estaban ben e punto. Estaba así como tenro ao principio o tema do neto e o avó, que non era o avó, todo eso. Sí. Pero para min tampouco levaron a cabo como así moi... non nos fixeron chorar o suficiente. Non. Entón, así que, claro, ya dentro deso, pois, a min... A ver, ya está guai, porque é que todas as companions foron moi top. Todas as companions mulleres foron moi top. Clara nos seus peores momentos estaba como xa demasiado. Pois eu creo que Jazz está indo un pouco por ese camiño. Está indo un pouco queréndose facer a doutora. Jazz creo que vai camiño para min de ser unha vil, no sentido de que non vai a ser a mellor moi recordada. Me leva 3 temporadas. Vai ser das companions máis lonxevas de Doctor Who. Sí, pero non é Rose, nin é Clara, nin é Amy. Pero pensa que Donna, que é a mellor companion ever, sen discusión, estivo unha temporada. Sí. Unha temporada e un especial antes. Esta vai estar 3 temporadas. Aí está a calidade de companion. Donna estuvo unha temporada e todos a queremos como se estuvera un montón. Rose estuvo 2, que tampouco é moitísimo. E a companion. O meu rating aquí pa Jazz igual un 5, 5? Eu, como digo, ata agora mal, unha mudanza de personalidade que non fai sentido, mas daqui ao futuro se cadra mellora. Eu voulle dar un voto de confianza. Bueno, vale. Podo darlle un pouquiño máis porque me gustou tamén como na anterior temporada fixeron un pouco referencia ás súas orixes, foron un pouco ao seu pasado e todo iso. Eso gustoume. Sí, parece moi interesante. Un 5,5. Pois vamos pasar, se che parece, a falar do outro membro do Team TARDIS, que é Dan. Sí. Dan, que eu, a verdad, tardei bastante en ver o episodio, así que ainda o vin hoxe mesmo. Así que só lo vía as promos e dixen another white man. Pero sempre me pasa iso con que a maioría que os vexo nas promos e non me chaman nada e despois falan un pouco e xa me teñen conquistada, a verdad. Tamén é verdade que Chibnall fai algo ben, que é a inclusividade. Ás veces algo demasiado obvio de como vamos facer isto para ser inclusivos e non fai inclusividade ben de maneira que sexa
orgánico no episodio, mas iso é outro tema completamente diferente. Neste caso, Dan é pobre. É unha cousa moi interesante porque ata agora non houbera un companion ou unha companion que fose pobre. Claro, pero este non ten para comer. Entón, está ben que poñan esa perspectiva. É unha característica bonita do seu personaxe, que un detalle moi bonito do que gostei, é que ten moi pouco diñeiro, non ten que comer, e comprou antes caramelos para os nenos que van pedindo polas casas antes que a súa propia comida para el. Sí, é verdad que sí que ao final é unha personaxe máis interesante do que pode parecer de primeiras, con todo tamén con todo o rollo do museo e de ir a explicar o museo sin ter por qué. É como, non me acordo como foi a frase que dixo de que o importante na vida era intentar facer felices aos demais, non? E falando de inclusividade, o seu interese romántico de Dan, que por desgraza pois é un home heterosexual con interese romántico nunha muller, unha relación heterosexual monógama estándar. A muller, que é o seu interese romántico, faltalle un brazo ou un anaco dun brazo, quero dicir, ten un anaco do brazo amputado. Sí. En ningún momento fan referencia ningún a iso, que é unha inclusividade ben feita, porque é como normalizar absolutamente ese feito. E que ese feito que eu agora estou desnormalizando falando del. Cousa que estou facendo bastante mal. Mas está ben que se fale diso e que se faga iso, sobre todo. Sí, eu por eso tamén me resultou como ao contrario das promos, non? Que só lo ves pois a foto ou un cacho de vídeo. Pois ao final sí que me gustou dentro do que cabe, pois porque sí, por todo o trasfondo ese, e non se me fixo pa nada pesado o que dis ti de outro home heterosexual, blanco, tal, non sei que, non sei canto. Porque me pareceu ben traído. Non foi como volver atrás. Ainda así, eu personalmente prefería que non houvese, que fosen a doutora e ya, simplemente. Xa non só porque por ter un Team TARDIS todo mulleres, que tamén, senón porque eu sempre gostei máis da dinámica entre doutor e unha companion. Esa dinámica a dúas persoas, e non dinámica a varias. Porque é cando se dilúe, cando se perde o foco, penso eu. Sí, é verdad. Supoño que este estará, imagínome que durante esta temporada, mellor, non? Supoño. Bueno, e Jazz tampouco creo que lle quede moito. Jazz penso que lera que vai marchar nalgún dos especiais que vai haber despois desta temporada. É que así que a tontería a época Jodie pasouseme moi rápido. Levamos 2 temporadas, estamos na terceira e vanse ir e non quero que se vaya. Jodie. A mí claro, os companions que tuvo hasta ahora non me chegaron a patatita. A mí dame moita pena que Jodie non poda estar máis tempo con outro showrunner diferente. Outro guionista, escritor diferente. Porque Chibnall non... Eu confiaba moito en Chris Chibnall por Broadchurch e de feito probablemente Jodie tamén en certa maneira este aí por eso, no sentido de que xa traballaron xuntos antes. É moi ben elegido. O sea, mellor elegida ela ao final que el, eu creo. Eu tiña bastante esperanza con el e gustoume moito. O sea, gustoume a segunda temporada de Jodie, a primeira pareceume sin máis, a segunda gustoume e a ver que fai. A parte do Team TARDIS temos outras 2 personaxes que foron introducidas que nun principio son boas, son aliades do Team TARDIS. Que sería, por un lado está Claire, porque Chibnall fai unha cousa que como fai mini homenaxes que poden ser un pouco tamén plaxio a temporadas anteriores. E Claire a mí pareceme exactamente a do episodio de Blink. Que chega e... Ai, doutor, que te coñezo do futuro, do teu pasado, do meu pasado que é o teu futuro, porque nos vamos ver e... Ai, hola. Eu, Claire, dá-me a impresión de que ten un pouco... Probablemente me equivoque moitísimo.
pero dá a impresión de que ao mellor están introducindo unha companion ou unha personaxe tipo Riversong. Eu penso que non vai ser tanto. A mí recordoume máis a Riversong de eu a ti coñézoche, ti a min aínda non, pero vasme a volver a ver en episodios futuros. E parecía que tiñan bastante confianza. A ver, eu penso simplemente que é unha xustificación para fiar a historia con ese Liverpool do século XIX que aparece. Ese flashback ao principio do episodio que non ven a conto e que che deixa como... de acordo? Eu penso que ten sentido para fiar con esa historia. E que estará nesa historia e punto. Eu non penso que teña máis percorrido que máis percurso que... A miña aposta é nova companion. Pois xo veremos. E sí. A parte desta está tamén o personaxe de Binder. Non lembro ben o nome. Eu teño que putado Binder, non sei se é Binder ou Binder ou como sexa. Penso que non digo o seu nome sequera no episodio. O que está na nave esta. Sí. Na nave que, a propósito, quedache co nome da base espacial en que está, o tipo este. Sí. Estación Espacial Rose. Sí. O cual, non sei si chamase si xa está ou si nos queren dar un pouco de dor de corazón. Tamén che digo unha cousa. Eu penso que este personaxe está aí para sustituir o Capitán Jack. Que na orixe, no guión original, era o Capitán Jack. Ti crees? Porque lembra que o Capitán Jack aparece na temporada anterior como... así como un pouco descafeinado e tal. Bastante. Queremos o Capitán Jack original, por favor. Claro, e daba impresión de que ia a sair máis na seguinte temporada. Que ian reintroducir a personaxe. Só que, como hubo problemas fora da serie co actor, decidiron prescindir del. A BBC decidiu prescindir del. Entón eu penso que este personaxe está ocupando o lugar que nun principio estaba pensado por Capitán Jack. Eu de momento non teño moita opinión, non sei, non me interesou demasiado. Non sei se vai a ser destes que aparecen así un pouco por aí, pero sin máis, que non nos vamos a quedar con el demasiado tampouco. Eu penso que sí que vai ser un pseudo companion tipo Capitán Jack ou Riversong, destes amigos que ten que non son da TARDIS, mais están por aí. O sea que ti apostas máis por companion casi por este e eu por Claire. Pero non como companion, eu este non penso que vai a deixar na TARDIS, senón que vai estar por aí. Sí, vale. Ben, entón esa sería a xente boa, a xente do lado luminoso da forza. Agora temos que ir ao reverso tenebroso, ao lado escuro. Entón, temos o Carvanista, non falamos do Carvanista, da especie chamada Luparian. Teño que apuntar. Xa che entendo. O bonito Omecán. Ai, o cansiño. A min gustoume o concepto. Ao principio, no, a parte atacaos, pero bueno, gustoume o concepto de que houbera un deses, vou a chamar cansiños porque non me acordo, chamase Lupari, non? Sí, cansiño. Os cansiños. De que houbera un cansiño por cada humano para protegelo. Porque me imaginei que eu tiña un cansiño por aí esperando a que a mí me pasara algo. Claro, só que eu vexo aquí un par de plot holes, de buracos no argumento. Porque, primeiro, se o cansiño ese quere salvar o seu humano, por que ao principio do episodio quere matar a doutora Yayas? Porque ele está aí para o seu humano. Tamén che dixo, encarcelou o seu humano, meteu nunha xaula e... Claro, pero vamos ver. Queres salvar o teu humano e mataslle o humano a outro canciño colega teu? Que merda de persoa é, sabes? Ele está aí para o seu humano. Non é unha persona, é un canciño. Pareceme mal. E segundo, onde estaba esa raza de canciños durante toda a historia de Doctor Who?
todas as veces que a Terra foi atacada, que foi case destruída, onde está? Mira, razón non che falta. O que pasa é que ti tes máis madeira de showrunner. Eu estou aquí opinando sobre o que fai a xente e listo, respetando o que fai Chris Chibnall. É terceiro, ou sexa, Vale. os canciños estes pensaron en ir á Terra, abducir cada unha soa persoa, levar 7.000 millóns de naves. Sí. Meu, leva a metade de naves e leva 2 persoas por nave. Vamos ver, aforra un pouco de espazo. Sí. E aparte diso, pensas antes en coller a xente, levala a outro sitio e facer unha mega estructura destas para salvar a humanidade dentro das naves, antes que no que dixo a doutora de carallo, fai un escudo alrededor da Terra e salvas tamén a Terra, xa de paso. Tes a túa mega estructura pensada. E non pensas, pois nesta mega estructura cábenos unha Terra dentro. Pero aquí a ameaza ven de fora, pero se a ameaza está dentro, teñen que levar aos seres humanos. Pero a ameaza é o fluxo que ven de fora. Neste caso, pero se fora outra, terían que levar cada ser humano, non cada súa humana. Pero Ti estás a Chris Chibnall cruzadísimo. Non, é que vamos ver. E os canciños tamén un pouquiño tamén demasiado inspirado en Star Wars, para o meu gusto. Sí. Para mí máis ao principio que despois o desarrollo. Sí. O desenvolvemento foi máis diferente, pero ao principio cando aparece como, hostia, Chiwi, que tal? Sí. Tamén o pensei, pero bueno, despois como que me pareceu que tiña bastante como a súa personalidade propia, o seu, sí. Para min, aprobados os cansiños de momento, é a idea de ter un por aí esperando por nós. Eu que, impopular opinion, eu non gosto dos cans, entón... Amigo. Eu, oxalá ter... Eu terei unha monxa gata destas de... Ai, que horror! Eu terei unha desas esperad por min. Dios mío, non sei que opinar sobre eso. Ademais, estou revendo esas temporadas, é como... Wow, o sea, realmente aí tiráronse a por todas. E agora non se atreven tanto, Vale, sí, último dos personaxes. Bueno, este é un pouco que este é neutro. Sí, neutro. Este é neutro. Entón, e agora, no lado escuro temos... É que claro, meteron tanta merda neste episodio... Merda non, tantas cousas diferentes neste episodio. Está o bicho feo do principio, o carafiunchos, o Swarm, teño que putado que se chama. Sí, a min recorda un pouco o dos dentes do primeiro episodio de... Sí, que noxo de vilán, sí. Sí. Pois o carafiunchos este, que está desde o comezo do universo ali encerrado, que como, que casualidade que xusto aparece agora. Sí. Casualidades. E coñece a doutora das vidas pasadas da doutora de antes de ser a doutora e tal. E entón a doutora non o lembra a él e a él si lembra a doutora e fai unha referencia a Halloween porque como é o Samaín hai que facer unha referencia a Halloween. Sí, eses dous... ese tipo de personaxes non me suelen gustar moito. É que non, seguro que ten moitísima relevancia ao final da temporada, pero e aparte, o sea, vale, metes este tipo, o carafiunchos mételo ao principio porque vai ter relevancia no final, vale. De acordo, moi ben, a tope contigo. Por que carallo de repente aparece o círculo polar ártico onde hai unha rapariga que resulta ser a súa irmá? Que necesidade hai disto agora nun primeiro episodio? Se cadra isto ten todo moito sentido final e Chibnall ten unha idea magnífica, mas non me metas toda esta exposición no primeiro episodio que eu non sei quen é esta xente. Xa, eu sobre estes non teño máis que dicir que non me gustaron. Non, é que se metesen novos ben, sí. que non son novos ben, é como un moi xenérico, un humanoide con cousas extrañas pola cara e moi xenérico, non é nada... O último que me gustou desde o Silence, imagínate, o Silence é un dos meus favoritos.
Desde os aliens, creo que os únicos que me chamaron un pouco a atención novos foron estes que eran como uns seres de luz, literalmente. Sí. E que non volveron como a sacar, e foron así os únicos que me pareceron o suficientemente diferentes e interesantes como para que lle deran un pouco máis de cabida, e non lle deron, de momento. Estaba moi ben o bicho este que comía na época de Yodi, o bicho que comía metal. Sí. Que era super Que riquiño. era como un pouco como antes, un pouco, non? Dábache un pouco así as vibras de antes. Sí, lembraban moito os adipous. Sí. Os de Garage, que bonitos eran. Sí. E temos, aparte destes dous malos novos, temos o regreso dos Weeping Angels, dos Anxos Choróns, dos Anxos de Cangas, pois aparecen aí nun... Pareceme moi Blink esa escena toda. A min moi Amy e Rory. Sí, tamén. Pero... Weeping Angels, eu a favor si se leva ben a cabo o asunto, probablemente pois vai a dar a época esta, non? De que aparecía ao principio. Sí. E, aparte dos Weeping Angels, os Sontarans. Que opinas do novo deseño, do novo bello deseño dos Sontarans? Pois que non me dan esa tenrura de Potato One. Eu gostaba máis dos Sontarans da serie nova ata agora, dos Potatoes. Sí. Imos vendo cos Sontarans. De momento non teño moita opinión, máis que ojalá voltara o The Real Sontaran. O Strax. Sí, Strax. Ben, e temos o McGuffin da temporada. Sí, de igual, McGuffin. Que dominio teño eu do léxico, McGuffin? De repente. O McGuffin da temporada, que é o fluxo. Sí. A cousa esta que come planetas e destrue cousas. Sí. Tampouco teño moita opinión máis alá de que penso, vale, se isto pasou e vai a destruir o universo, porque agora, como dixestes ti antes, porque isto non se sabía, porque agora, porque que está pasando? Eu penso que xa está ben de tanto destruir o universo inteiro. Que non fai falta destruir o universo todo o tempo. Sabes que... queren adentrar no multiverso tamén. Eu personalmente do que gosto é das historias en que salvan unha persoa ou unha cousa en particular. Parece moi poético o final de David Tennant, que morre, que se rexenera por salvar a Wilfred, a unha persoa. Eu quero iso tamén. Que de David Tennant é iso? Veremos que pasa co fluxo este, entón. É que claro, como agora hai 20.000 historias diferentes en conexión entre elas, non sabemos. Porque aparte do fluxo está o feito da TARDIS que está a tola. Que perde aceite, que... Sí. Non me gusta ver eso, non me gusta ver que a TARDIS teña ansiedade, non quero que este maliña, non quero. Gustoume que aparte estuvera no chan, sí. Foi moi chulo. Sí, ese detalle sí. Eso sí, pero o feito de que perdese aceite, de que perdese óleo, pareceume tan tópico, tan como... No, fai algo máis bonito. Ti dastes un 6 a este episodio por darlle, porque... Conclusións deste episodio. Un Team TARDIS con dúas mulleres ao frente, sí. Un Weeping Angel, si é ben traído, sí. Os cansiños, sí, de momento. Canciños sempre. E as portas no chan, mentras non sean síntoma malo para TARDIS, así a min esas pequenas tolerías e tal, sí. Eu creo que iso no futuro vai ser que a TARDIS vai funcionar mal e vai escachar. Non dixas eso, home. A TARDIS vai escachar. Ti sí que vas escachar. Vamos ver, cousas boas e cousas malas do episodio. Sí, cousas boas e cousas malas. Sí. Cousas boas e cousas más, cousas ruíns do episodio. Eu penso que a historia en sí é simple, mas funciona ben. A historia do episodio en sí. O problema deste episodio eu penso que meten demasiadas cousas.
Se vamos á esencia da historia, que é a historia de Dan e os canciños, sí, o episodio funciona como un episodio normal da serie. sí. Dan os Un canciños... episodio... Sí. Vale. É como episodio que introducen a Dan, introducen a especie dos canciños, que parece que o tipo é un vilán e despois resulta que non é malo, sino que é bo porque quere salvar a humanidade. E eu penso que funciona moi ben como episodio. O problema está en meterlle aí no mix todas as sementes do que van ser o resto de historias da temporada. Pode ser, sí. Se fose só esta historia e meténdolle... Porque xa está metendo o fluxo que ven. E no seguinte episodio, co mesmo fluxo, metes outra destas liñas, destas historias. E no seguinte metes outra historia. E todo o final funciona ben. O problema é meter todo agora no principio. Penso que sobran cousas no principio. O que máis perdido me ten pode ser o Weeping Angel con Claire, de momento. Claro. Non me disgusta, pero de momento sí que é como a mellor demasiado. Claro, eu penso que a ligazón que vai ter aí é porque eu penso que vai viaxar a Liverpool no século XIX, que é como comeza o episodio. Sí. E aí a xente, os tipos eses do Liverpool do século XIX están construindo algo, unha estrutura para protexer algo. E eu penso que igual é unha maneira de salvarse do fluxo ou algo así. E que o metan por esa banda, sabes? Que se estivesen xa preparando e que na actualidade haxa unha estrutura para salvarse do fluxo. Por si por unha casualidade viñara. Claro. É que eu non son tanto de... O sea, eu métome aquí nun podcast de analizar episodios cando eu son de ver e que me sorprendan. Non me gusta demasiado analizar e ter teorías. Eu non son pro teorías, eu quero que me sorprendan. Para iso están. Eu estou para ver entreterme. Non para averiguar o que vai a pasar. Eu son o típico que cando estaba WandaVision, eu vía un episodio de WandaVision de 20 minutos ou de 30 os primeiros, e despois vía 3 ou 4 horas de vídeos de análise dos detalles do episodio. A min iso que me dá a vida. Non. A min o de analizar gústame porque ver o que está acontecendo e falar do que pode haber, e a min iso dá a vida. Vale, pois eu vou a ser a que opine sobre o episodio en sí, o que me gustou e o que non, e ti o das teorías. De acordo. Eu no seguinte episodio vou colocar aquí unha lousa, aquí grande, sí, con todo, con fotos e fíos conectando cousas. Sí, con fíos conectando todo, sí, por favor. Eu só veño a comentar o que me gustou e o que non me gustou, e sobre todo a falar dos cansiños. Haberá máis canciños no futuro, nos próximos episodios? Sí, claro, tense que ver máis. Ai, ojalá cada un sea dunha raza diferente. Ai, oxalá! Claro, porque só vimos un! Ai, sabes que como vai a ser? Vistes 101 Dálmatas? Ben. Ao principio de 101 Dálmatas, cando se ven como os humanos se parecen aos cans ou os cans aos humanos. Sí. Ojalá sea así. É que o teu cansiño che represente de alguma maneira. Oxalá. Cal sería o teu cansiño? Ningún, é verdade, un gato. O meu cansiño sería un gato, efectivamente. Sí. Un gatiño, un michiño, miau miau. E penso unha cousa, se agora isto que estás dicindo, esta teoría túa de que os cans se parecen os seus humanos, se isto é verdade, sería un spoiler. Estás me facendo un spoiler, Lorena? Non, porque non é relevante. É meramente estético. Como sabes que non é relevante? Se cadra un punto fulcral da trama, do enredo do episodio. Bueno, pero ti eres o das teorías, así que a ti non che aplica. Aplícame a min. Estaríame fastidiando a min misma. Entón sí, entón gustame. Wibbly wobbly timey-wimey. Wibbly wobbly timey-wimey stuff. Conclusión, un 6 de episodio. Un 6. Un 6. Episodio 1 de 6. Sí, un episodio de presentación. E todo depende do que pase despois. Mas, ollo, eu vexo con outros ollos estes episodios sabendo que dentro de pouco tempo, dun ano ou de 2,
vai chegar outra vez Russell T. Davies, vai coller a serie e vai facer un especial 60 aniversario. Bueno, pois ata aquí o episodio de Heartbreak Save sobre Apocalipse do Samaín. Este episodio rematou. Diso nada, daqui non marchamos en quedarmos pro próximo episodio. Quedamos ou non? Sí! Pois verémonos na semana que ven co episodio titulado A Guerra dos Sontaráns. Ou Sonic Screwdriver. Oh my god. Oh my god. Oh my god, John, you are so hot. De Dan, Podemos falar. algo máis que decir sobre Dan? Non. Va. Que donde las dan las toman.